o papel de Enrique IV nas causas do levantamento irmandiño foi ambiguo, pero ao final decidido e claro. Explícome. Cando se formou a Santa Irmandade no Reino de Castela e León, el tardou en autorizar a extensión a Galicia porque existía unha oposición señorial aquí sobre ese tema. Logo autorizou a formación da Santa Irmandade en 1467, entre xaneiro e abril, pero lle incomodou que en abril as Santas Irmandades, por ele autorizada, empezaron a derrocar as fortalezas do reino. Entón intentou que se fixera unha excepción cos seus nobres amigos, porque ele estaba en guerra civil e tiña amigos e enemigos entre a nobreza. A Irmandade non lle fixo caso e, definitivamente, o 6 de xullo de 1467 autorizou formalmente todos os derrocamentos feitos e pediu aos alcaides que estaban asediados que cederan as fortalezas a Santa Irmandade sabendo que as derrocaba. Isto durou, esta postura pro-irmandiña e Enrique IV, ata prácticamente a súa morte, en 1474, porque un pouco antes concedeu unha feira franca á cidade de Betanzos precisamente por ser cabeza da Santa Irmandade do Reino de Galicia de 1467. A partir de 1380, da guerra trastámara que se chama, ao triunfar o sector, digamos, máis belicoso da nobreza de Castela nesa guerra civil, pois en Galicia prodúcese, igual que no resto da coroa, un cambio de nobleza, que se chamou a nova nobreza, moito máis levantisca, moito máis agresiva, que exacerbou, digamos, as contradicións da sociedade feudal galega, atacando non só os bens dos seus vasalos, senón os bens da Igrexa e da propia monarquía en Galicia. De feito que, digamos, o tope que atopou esa nova nobreza trastamarista foi a revolta irmandiña de 1467, onde se xuntaron desde as clases populares a unha parte da nobreza, a maior parte da Igrexa e co apoio, finalmente, da monarquía de Castela. Hai que decir que Santiago de Compostela era o centro, obviamente, da terra de Santiago, do arcebispado de Galicia, non? E partes externas, e iso leva a considerarla como a capital política de Galicia. A Irmandade se organiza según o sistema da arquidiócesis e das diócesis galegas, e en Santiago tuvo unha especial, polo tanto, importancia a revolta, que tuvo como característica distintiva unha presencia do rei por intermedio do seu correxidor, das cartas do rei, maior que noutros lugares. Aquí o primeiro foi a formación da Santa Irmandade entre febreiro e marzo de 1467 na zona, mediante unha asamblea no couto de Santa Susana, porque acudiron os veciños de toda a comarca de Santiago, a comarca máis próxima a Santiago, e non entraban en ningunha das plazas da cidade amurallada. Aí xa se di que, en presencia de correxidores do rei, se elixiron alcaldes e se lle deu a vara, lle transmitiu a vara de mando ao propio correxidor. Alcaldes, os máis importantes da revolta, foron Juan Vinagre e Xoán Domínguez de Liñares, ambos cambeadores e rexidores do Concello de Santiago. Sin dúbida, foron os que levaron a voz cantante da revolta en Santiago e tuveron unha influencia en toda a terra de Santiago, e diría, no conxunto de Galicia importante. Igual que noutros lugares, derrocaron, neste caso, as fortalezas interiores da cidade, que foi os Pazos Vellos, eu creo que era o
Pazo de Selmírez, a torre da plaza, onde estaba a cadea, que tamén aparece como Torre Vella, e a Torre Nova. Démonos de conta que a iniciativa a levaban, como dicíamos antes, residores, o Concello, pero o Cabildo de Santiago foi dos que máis participou na revolta e na Santa Hermandad, con cartos, en fin, con apoio político, etc. E iso explica tamén que non se tocara nin a catedral pola súa significación, a pesar de ser unha catedral encastillada, e, dende logo, a muralla da cidade, que era o que, estando o Concello da parte da Santa Hermandade, o que permitía defender a cidade frente aos posibles respostas agresivas dos señores derrocaos. As cartas do rei se leían normalmente na plaza da Quintana, e Santiago organizou o seu exército pois coa axuda do resto da terra de Santiago. Por exemplo, no derrocamento da Rochaforte está documentado un exército de 12.000 irmandiños, xente común, pero con apoio de nobreza, de burguesía, etc., e que viñan de toda a terra de Santiago, concretamente da Ría da Ourousa, eso está así de claro. Aunque logo, durante a revolta, existía a tradición, a práctica, máis ben, de que cada xurisdicción derrocaba as súas fortalezas. Santiago derrocou as súas coa axuda dos vasalos da Igrexa de Santiago, e logo axudou tamén as grandes batallas que se deron no comenzo con tropas no comenzo e no final da revolta irmandiña. Espontaneamente. A primeira carta do rei é autorizar a formación da Santa Hermandade do Reino de Galicia entre xaneiro e marzo. Eso sucede dunha maneira institucionalizada a través de asambleas donde se elegían alcaldes, que eran as autoridades máximas da Irmandade, por riba dos capitáns e dos diputados. E iso seguiu unha forma establecida. Non era a primeira vez que se formaban irmandades en Galicia, dende o século XIII, pero é a primeira vez que se forma unha no conxunto de toda Galicia. Outra cousa distinta é a insurrección popular contra as fortalezas. Eso que non ven decidido na Xunta da Santa Hermandade do Reino de Galicia, concretamente na primeira, que se celebra por esas datas en Melide, eso surde espontaneamente tanto nas bases populares das cidades como, sobre todo, no campo. E se estende como un regueiro, moi rapidamente por toda Galicia. De feito, os alcaldes de Santiago, algunha fortaleza como a Barreira, van dúas veces. Unha vez primeira a facerse cargo das fortalezas e poñer un alcalde de confianza para a Santa Hermandad. E a segunda vez, unha vez xa generalizada a insurrección contra as fortalezas, para derrocala. Bueno, das grandes fortalezas que houbo na Galicia medieval, hai que contar por parte do Arcebispado de Santiago, que era o maior señorío feudal de Galicia, tres grupos fortificados. Un é a Rochaforte, nas cercanías de Santiago, como ben sabemos, a Rocha Blanca, en Padrón, e as Torres do Oeste, alá en Catoira. As tres foron derrocadas e nunca reedificadas, ata que o Consorcio de Santiago decidiu contribuir á rehabilitación da Rochaforte. Desde o momento que a cidade de Santiago se define en favor da Santa Hermandad e é un dos seus suxeitos máis activos, se atopan, según as testemunhas do preto Tavera Fonseca, con que, din eles, a Rochaforte era do arcebispo e a cidade era da Irmandade. Iso quer decir que se produce unha resistencia moi amenazante para a cidade de Santiago dende a Rochaforte. De feito, en poucos casos temos unha noticia tan detallada de que fora necesario un exército de 10-12.000 persoas para asediar
e, como di outro testimonio do preto Tavera Fonseca, trabucar, tomar e desfacer. Primeiro, un asedio que debeu ser relativamente breve. Trabucar significa, mediante catapultas, derrocar as murallas e as torres da fortaleza, e desfacer, hai bastantes datos sobre como se foi derrubando polo pé, se di. Normalmente quitaban pedra na base da muralla ou dunha torre, ás veces poñían madeiras, queimaban e derruían dende embaixo esa parte da muralla ou esa torre. Colaborou, parece ser, en todo este proceso de asedio, catapultas, derrocamento final, Álvar Sánchez, que fora, curiosamente, ou non curiosamente, porque pasa con frecuencia isto nas revolucións, que fora alcaide polo arcebispo Fonseca da Rochaforte, un alcaide, ademais, moi mal querido, pero, como en Libia, pasouse inmediatamente ao bando da revolución e debeu axudar bastante, porque o que defendeu, pois, noutros acontecementos anteriores a Rochaforte, pois, pode ensinar como se entra e como se derroca e como se triunfa nun asedio primeiro e nunha toma despois. Pois eles o din, o Reino de Galicia estuvo gobernado en paz, con seguridade e en justicia. Paz, justicia e seguridade é o que din. E podía ir calqueira de Santiago a Ourense ou de Ourense a Santiago sin que o asaltaran nin sufrera ningún daño. É dicir, o problema a mediados do século XV en Galicia xa non era o bandoleirismo nobiliar, era que a nobreza, os cabaleiros se transformaran eles mesmos en bandoleiros, en foraxidos, en malfeitores, segundo a linguaxe da época. E entón non distinguían xa entre delincuentes e nobreza, sobre todo alta nobreza. Ou, se queredes decirlo, os señores das fortalezas, que eran niños de malfeitores. Entón, nese sentido, o derrocamento das fortalezas significa unha Galicia na que durante 2 anos non vai haber nin señores nin vasalos, nin fortalezas. Nos consta que non se pagan nesos 2 anos as rentas xurisdiccionais, e, dándolle a razón á historia, sin señores se podía vivir en paz, en xustiza e con seguridades. Os reis católicos aprenderon desa experiencia para, a partir de 1480, crear a Audiencia de Galicia e instaurar, esta vez dende enriba, un Estado moderno onde a xusticia é unha función pública, non unha función privatizada, onde en épocas de crisis, como é a crise do feudalismo, pode pasar o que pasou aquí xa dende o século XIV, é dicir, que a función judicial e a función malfeitora non se distingan. Nun principio, cando a Santa Hermandad chega a Galicia, os señores forman parte dela tamén. Na primeira xunta de Melide xa escapan Sánchez de Ulloa e Diego de Andrade, porque non estaban de acordo en que todas as fortalezas do reino pasaran ás mans da Santa Hermandade. E logo se producen máis defeccións, máis fusidas, porque a partir aproximadamente, a única data de referencia que temos en Ourense, o 25 de abril de 1467, as irmandades populares empezan a derrocar as fortalezas no conxunto do reino. E aí xa se produce estes 2 tipos de señores en relación como movimento irmandiño. Os que se quedan no exilio interior, e outros os que escapan, normalmente perseguidos militarmente polos exércitos da Santa Hermandade. Por exemplo, Suero Gómez de Soutomayor, de moita importancia na Ría da Arousa, que no preto Tavera Fonseca diz que andaba escondido en riba de un burro na casa dun campesino que fora vasalo del. Eso é un exemplo, digamos,
de nobre no exilio interior. Outro exemplo, uns que a Irmandade local permitira que se refuxiaran nun mosteiro. E logo se produce un diálogo entre o dirixente local e o nobre que está refuxiado coa súa familia, supoñemos, e algún do seu vasalo nun mosteiro, e que ridiculiza ao alcalde Irmandiño, popular seguramente, e quitándose o bonete, e el lle di: póñase usted o bonete e dea gracias a Deus que lle perdonemos a vida. É dicir, iso é o exilio interior. E o exilio exterior é fundamentalmente os máis importantes. Os que logo virán en 1469 con tropas do exterior de Galicia a tratar de retomar a situación, que son, por este orden, o conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorio, que unha vez que un exército irmandiño o persigue hasta Ponferrada e toma Ponferrada e derroca a fortaleza de Ponferrada, se queda no que era a zona de León e volve en 1469 con un exército. O outro será Alonso de Fonseca, o arcebispo de Santiago, que xa estaba nese momento fora do arcebispado, pero el se refuxia nas terras de Salamanca, que é onde é originaria a súa familia, vende ali con un exército. E o terceiro, son os Pedro Madruga, Pedro Álvarez de Soutomayor, que se refuxia en Portugal. En estes tres casos hubo confrontación militar dura e, polo tanto, foron expulsados de Galicia e serán eles os que veñan 2 anos despois a intentar retomar o poder nos seus señoríos. Ben, viñeron 3 exércitos, un de León, outro de Castela e o terceiro de Portugal. Non está documentado que tiveran apoio nin de Enrique IV, que estuvo apoiando hasta prácticamente que morreu hasta a súa morte a Santa Irmandade, a memoria da Santa Irmandade, nin tampouco de Alfonso V de Portugal. O que sabemos é que algúns dos ex-vasalos destos señores se reunieron con eles no exilio e logo eles conseguiron a axuda de outros nobles, familia, para formar uns exércitos medievais eran relativamente reducidos, e penetrar, obviamente, de xeito combinado, por 3 lugares para atoparse na cercanía de Santiago de Compostela, que unha vez máis exerce como capital política de Galicia. O conde de Lemos se quedou en Lugo coa súa troupa. Sin embargo, o arcebispo Fonseca e Pedro Madruga, con outros nobres importantes, que se citaron nas cercanías de Santiago para o que foi a batalla de Valmalige, nun lugar cercano de Santiago, aínda sin definir hasta onde chegou a investigación hoxe en día. Pedro Madruga entra atravesa o río Miño, pasa por Pontevedra sin presentar combate, a pesar de que os irmandiños da cidade estaban esperando nas portas, dirixidos por outro noble, Lope Pérez Mariño de Lobeira, e aínda así chega tarde, porque cando están ali en Valmalige, Vasco da Ponte conta que di Pedro Madruga, que tiña moita gracia a hora dos refáns, etc., non empezar estas bodas sin min. E cando chega el, empeza a batalla na medida que hubo batalla en Valmalige, porque parece que se impuseron os exércitos da contrarrevolta con relativa facilidade. Logo, disque, rematada esa batalla de Valmalige, disque na crónica, no recuento das casas antiguas de Galicia de Vasco da Ponte, que cada señor adicouse a reconquistar na súa xurisdicción o poder.
Bueno, Pedro Osorio e Fonseca gardan, claro, teñen unha relación de antagonismo grande porque Pedro Osorio era irmán de Luís Osorio, fillos ambos do Marqués de Astorga, e uns anos antes, durante un tempo, expulsaron a Fonseca e Luís Osorio foi o arzobispo de Santiago brevemente. Por lo tanto, existía unha hostilidade, neste caso personal, entre os Fonseca e os Osorios, non? Eso por un lado. Por outro lado, a defensa de Santiago non me consta que estuvera Osorio, porque os capitáns irmandiños, Alonso de Lanzós, Pedro Osorio, Diego de Lemos, etc., estaban, sobre todo, dirixindo as troupas da Santa Hermandad nas batallas campales. No momento, cando chegou Fonseca a Santiago, cercou a cidade. E nese caso foi o Concello, digamos, co apoio do Concello, a Santa Hermandade de Santiago, quen se encargou da súa defensa, como xa se encargara antes de derrocar interiormente as fortalezas ou de dirixir os exércitos que derrocaron outras fortalezas na terra de Santiago. Bueno, é moi interesante porque Fonseca resulta ferido no asedio a Santiago en 1469, nunha perna, e ele mostra unha gran habilidade porque chega a un acordo que é moi importante para entender o fin da Santa Hermandade en Galicia cos irmandiños de Santiago. Un acordo, ademais, que implicaba a todas as vilas e aldeas da terra de Santiago, porque cando Fonseca se dirixe ao Concello de Pontevedra, lle din que fale cos de Santiago. Insisto que Santiago era a cabeza política. E en Santiago chega un acordo que consiste en que lle ceden a cidade a Fonseca, é dicir, Fonseca volve a ser unha cidade do Arzobispado de Santiago, nunca, de dereito nunca deixara de selo, non? Pero na práctica así, sobra a base de que ele vai a respetar os usos e costumes de Santiago. E eu creo que nese acordo está tamén que non se reedificarán as fortalezas da terra de Santiago. De feito, ele cumpriu tan a rasatabla, Fonseca, ese acordo de non reedificar as fortalezas, que 60 anos despois, o seu fillo Fonseca, que será tamén arzobispo de Santiago, fundador da Universidade de Santiago, pois ten que facer frente a un pleito que lle fixera Juan Tavera, un arzobispo que ven a sustituir a Fonseca fillo, e lle pedíndolle contas aos dous Fonsecas, ao pai e ao fillo, por non ter reedificado no seu momento a fortaleza, por non ter obrigado no seu momento aos vasalos que as derrocaron que as reedificaran de novo. Quere decir que os Fonseca, nese sentido, cumpliron o pacto do Obradoiro, diría eu, se é que o fixeron ali, o pacto de Santiago coa Santa Hermandad, polo cal as cidades, vilas e aldeas pasaron outra vez a xurisdicción arcebispal, pero coa condición de que non se restituíran, que non se reedificaran de novo que non se reedificaran as fortalezas. Entón, nese sentido, non nos debe extrañar estos, porque o problema fundamental para o arzobispo de Santiago na terra de Santiago eran os cabaleiros de Santiago. Antes diso, el, no momento en que está a revolta armandiña, está en Redondela, que pertencía ao bispado de Tui, porque o expulsara unha coalición de cabaleiros de Santiago co Concello de Santiago. Pero cando ven a revolta irmandiña, o Concello de Santiago se enfronta tamén aos cabaleiros de Santiago. E cando termina a revolta irmandiña, Fonseca prefire pactar co Concello para facer frente aos cabaleiros que, unha vez restituído o poder señorial en Galicia, pretendían, como sempre, quedarse co mellor da terra de Santiago. Tanto é así que Alonso de Lanzós participa representando aos irmandiños na batalla de Altamira cos Moscoso en 1471. Participa ao lado de Fonseca. Fonseca, en definitiva, en 1469, cambia de bando claramente. Prefire pactar co Hermandade que con unha nobreza que el probablemente, e máis aínda o seu fillo,
entreveías a que lle quedaba pouco futuro, diríamos hoxe político, eu diría pouco futuro histórico, e así foi. O arcebispado de Santiago seguiu despois de Fonseca e esa alta nobleza desapareceu do mapa histórico de Galicia na transición do século XV ao século XVI. E as claves para que a nobreza recuperase o seu poder poden residir no diferente potencial dos exércitos. Sí, eu creo que os exércitos irmandiños eran moi numerosos, se fala dunha cifra de 80.000 para o que persigue o conde de Lemos a Ponferrada, etc. As cifras na Edade Media están moi exageradas, pero realmente o que lle sobraba era peonaxe, digamos, non? Tiñan tamén algo de cabalería polos fidalgos e os pequenos e medios cabaleiros que o apoyaban, pouco probablemente de artillería, diríamos, é dicir, de catapultas, pero, claro, os exércitos señoriales eran un exércitos principalmente de cabaleiros, non? E ademais, eran uns exércitos profesionais, porque a nobreza tiña como oficio principal a milicia, non? Por eso que nas batallas campales os irmandiños teñen que nomear capitáns, e esos capitáns son fidalgos e cabaleiros tamén, para poder estar en igualdade de condicións cos exércitos señoriales. Outra cousa é, por exemplo, os asedios, etc., donde aí o poder do número pesa moito, non? Que pasa? Que cando os señores veñen na primavera de 1469 a recuperar o seu poder en Galicia, gañan as batallas campales, pero non logran que eu saiba tomar ningunha das cidades irmandiñas. As cidades eran todas irmandiñas, en general porque os concellos foran parte activa da organización do movimento desde todos os puntos de vista, tamén desde o punto de vista militar. Entón, se produce unha situación durante 2 anos donde, pola forza ou casi sempre negociando, logran ir tomando poder nas cidades. En Santiago, dunha maneira exemplar, se fixo moi rapidamente e dunha maneira exemplar, cun pacto evidente que beneficiaba ambas partes. Pero, por exemplo, en Ribadavia, aínda un ano despois, mataron a Teresa de Zúñiga, condesa de Santa Marta, cando quiso recuperar a cidade para os sarmientos. Por exemplo, Pontedeume estuvo, todavía despois da revolta irmandiña, un ano en poder de Alonso de Lanzós, que era, en fin, que era, nese momento tiña o apoio do arzobispo de Santiago, aguantou un ano en Pontedeume. En Viveiro, por exemplo, Enrique IV, despois da revolta irmandiña, fixo caso ao Concello e lles dixo que pediran o apoio de Pedro Osorio e Diego de Lemos para defenderse de Pardo de Cela. É dicir, que aí, en un plazo de... E a Coruña estuvo 2 anos, despois da revolta irmandiña, en poder do Concello irmandiño e coa axuda de Fonseca tamén, porque Fonseca cambiou de bando de unha maneira radical, e iso afectou a toda Galicia, porque os nobles fixeron unha confederación nobiliaria na que non estaba Fonseca, que era contra os restos irmandiños e contra a Fonseca. Por lo tanto, durante 2 anos, aínda durou confrontacións de tipo militar, negociacións, ata que finalmente cada cidade volveu á xurisdicción que lle correspondía, non? Santiago a primeira, que era do arzobispo de Santiago, pero as outras tamén dos bispos respectivos, salvo se cadra Betanzos, que sempre foi do rei, e iso non cambiou, non? Antes e despois da revolta irmandiña. E a Coruña, pois tal. É dicir, que nese sentido, as cidades é onde estivo o problema de tipo militar, porque tomar unha cidade amurallada a final da Edad Media, a pesar de que empeza a aparecer, empeza a usarse a pólvora, de feito, utilizou unha na lanzada Pedro Madruga, por exemplo, a pesar de eso era moi difícil tomar unha cidade. De feito, a Santa Hermandade, no comenzo da revolta,
tardou un ano en tomar Tui, foi o único caso de cidade que aguantou un ano a revolta irmandiña e logo a pudo tomar porque Álvaro de Soutomaior morreu de morte natural e deixou no seu dito, no seu testamento, que lle entregara, despois de morrer, a cidade a Santa Irmandade. Bueno, a Lanzada existía unha torre bella que decían, en realidad ven do século X, sendo bispo Sisnando, e que no momento da revolta irmandiña estaba deshabitada, pero conservaba parte da muralla, parte da torre, etc. Eses restos aínda existen hoxe en día, se poden ver. E un grupo de campesiños e de pescadores dirixidos por dous populares tamén, pero que tiñan experiencia militar, que foron peóns no exército irmandiño, se refuxiaron ali unha dúcia deles, e Pedro Madruga, Pedro Álvarez de Soutomaior, que nese momento, despois de Valmalige, estaba poñendo orden, digamos, no sur de Galicia para facerse co control do sur de Galicia, enviou dous escudeiros a desalosar a esos irmandiños que estaban ali refuxiados. Os de dentro saliron fora a enfrentarse con eles en duelo, porque os duelos existían realmente, feriron, mataron algún e tuveron que escapar. Pero hubo mortes polos dous lados. Entonces, para vengar as mortes irmandiñas, ese grupo perseguiu a algún dos escudeiros e o aforcou. Entonces, Pedro Madruga, que tiña unha fama ben merecida e que la cultivaba, que era a admiración do cronista Vasco da Ponte, foi con toda a súa xente ali a arrasar a Torre da Lanzada. E aínda así tardou 2 ou 3 días. Tuvo que utilizar bombardas, ou sea, uns pequenos cañóns que lle poñían unha pedra enorme, etc., que non se sabía moi ben a donde iba, pero de todas as maneiras que metía bastante medo, non? E se daba na muralla, pois era bastante efectiva a bombarda. E ele, ao final, arrasou e asesinou a todos os que quedaban na fortaleza. Por lo tanto, noutro concello, noutro país, estos serían os héroes da Lanzada. Nós ainda temos, neste sentido, moito caldo que comer para recuperar os héroes da nosa historia, aunque neste caso señan os héroes populares innominados, salvo Juan García, que é o nome que coñecemos, que foi o que ao final dirixiu esa defensa numantina, porque se deu a ocasión de rendirse e non aceptar. Bueno, as que eles gustaría era unha cousa, en canto a represalias, as que eles podían era outra moi distinta. Cando o conde de Lemos, que era naquela época o nobre máis influinte no conxunto de Galicia, chega a Lugo e se fai recupera as súas posesións, o mariscal Pardo de Cela, que non ten a mesma alcurnia que os Lemos, nin outras casas nobiliarias, porque ascendeu pola vía de facer algunha boa boda e de hostilizar as cidades e ao bispado de Mondoñedo. Por lo tanto, era un nobre non tan brutal, probablemente, como Pedro Madruga, pero chegáballe ben. Entón, el lle di, señor conde, lle pide ao señor conde que enchiese los carballos de sus vasallos. Isto está traducido do galego ao castelán no pleito de Fonseca, pero lle dixo que enchera os carballos cos seus vasalos. E o conde de Lemos, que era un home lido, ademais, e unha familia de moita alcurnia, lle dixo, con esa intelixencia que dan os linaxes que veñen de moi atrás, de que non habería de comer, de vivir dos seus carballos. Enténdese ben. Quérese decir que a envergadura e a masividade da revolta irmandiña e a dificultad que tiveron para recuperar
o seu poder fora das batallas campales e logo xurisdicción por xurisdicción facía imposible unha represión que ademais, digamos, eliminaba pois a man de obra servil vasalática que pensaban recuperar. Non existían condicións para unha represión masiva. A mí non me consta nin un solo dato de unha represión personalizada de un dirixente irmandiño durante a revolta irmandiña. Hai un alcalde irmandiño que foi aforcado, pero anos despois porque se negaba a reedificación das fortalezas. O que se intentaron algúns nobres laicos é a obrigar aos vasalos a reedificar as fortalezas, cousa que se conseguiu, pero en unha medida moi minoritaria, porque a maior parte das fortalezas derrocadas polos irmandiños siguen como eles as deixaron, non solamente na terra de Santiago, sino no conxunto de Galicia, porque además en 1480 os enviados por reis católicos volveron a xuntar as milicias irmandiñas e derrocaron algunhas que foran reedificadas por os nobres máis violentos. Lemos, Soutomayor, Andrade, etc. Pero iso foi un fenómeno minoritario. Por lo tanto, foi, neste sentido, unha revolta que non foi seguida de represión, o cual choca bastante, digamos, a nosa mentalidade moderna e contemporánea, porque na época moderna todas as revoltas foron sangrientemente reprimidas e na época contemporánea non digamos, as revoltas e as grandes revolucións foron seguidas de guerras civiles, etc. E estamos, desgraciadamente, demasiado acostumados a tiranos que masacran a todos os que revoltan, a todos os que se revoltan contra eles. Na época medieval, eso non é exactamente o mesmo, e de todas as maneiras non é igual, claro, reprimir de unha maneira exemplar unha revolta pequena que unha revolta na que participa a imensa maioría da sociedade, que ten o apoio de gran parte da Igrexa, de todos os bispos e mosteiros, salvo Fonseca, que despois cambiou de bando, de gran parte da pequena e media nobleza e, ademais, por riba o apoio do rei finalmente. Entonces, a eso axudou moito o feito, a inteligencia dos irmandiños que nunca se cebaron nos señores derrotados. É dicir, a violencia da revolta se concentrou nas pedras, en eso de non deixar pedra sobre pedra, pero non hai nin un solo caso documentado de venganza sobre nobres ou familia de nobres. Se houbo algún ferido e morto, foi nos enfrontamentos militares que houve ao principio e ao final, pero non venganza ni persecucións. En definitiva, toda un exemplo medieval para esta turbia contemporaneidade que vivimos neste sentido. Bueno, a derrota é que o que ten de derrota a revolta irmandiña é que no século XV non era históricamente viable, non digo unha república irmandiña, porque os irmandiños sempre se reclamaron do rei Enrique IV, que os apoiou finalmente, pero non era históricamente viable un reino irmandiño, un reino igualitario, como eles viviron durante eses 2 anos, eso é obvio. Eso tiña que rematar nalgún momento, porque se anticipaba en tres séculos a Revolución Francesa, digamos. Entón, nese sentido, non era viable. Entón, o que foi a victoria para eles foi, en primeiro lugar, evitar a represión, que tamén é fruto da inteligencia, porque eles non practicaron a represión no seu momento sobre a nobreza derrotada. En segundo lugar, o éxito é conseguir que as fortalezas non se reconstruíran. E iso foi bastante complicado nalgúns señoríos laicos, con nobres duros que emprearon a violencia para esas reedificacións, pero a maioría non se reedificaron. Logo, outra victoria a medio plazo, ou sin tal a medio plazo, porque despois da revolta irmandiña se produce unha década negativa de reacción, pero en 1480, cando chegan a Cuña e Chinchilla, enviado polos reis católicos, e se funda a Audiencia de Galicia, os irmandiños empezan a ver resultados da súa revolta, porque, en definitiva, a Audiencia o que pretende quitar a atribución judicial aos señoríos feudales e concentrala no Estado. E iso, unha justicia pública, naquel momento, era o maior beneficio a hora de
a hora de pleitos do que podían dispoñer os populares, non? Porque, claro, os señores eran suíces de parte, eran suíces, pero ao mesmo tempo eran os señores. Imaginado vos, polo tanto, cales serían as sentencias judiciais. Entón, sempre hubo un apoio á monarquía para desa maneira que conseguir unha justicia pública que fora máis equidistante e que favorecera aos populares. E eu creo que entre 1480 e principios do século XVI prácticamente se revisan todas as jurisdiccións señoriales en beneficio dos vasalos. O sea, ten un efecto moi claro esa asunción por parte do Estado moderno da xusticia para os populares, porque sencillamente o Estado exerce unha función relativamente neutra e porque, ademais, senten a necesidade de modernizar as relacións sociais. É dicir, aí se produce ao mesmo tempo un cambio de clase dirixente, é dicir, a alta nobreza que se enfrentou aos irmandiños, señores das fortalezas, que pasa con eles? Eles intentan retomar o poder nos anos 70 do século XV, pero despois, cando chegan os reis católicos, se atopan unha alta nobleza moi montaraz, que eles queren domeñar para crear o Estado moderno, e nese sentido se aproveitan da debilidade que tiña esa alta nobleza polas arremetidas que sufriran durante a revolta armandiña e aínda pola falta de hexemonía e de consenso co que exercían o seu poder en Galicia, porque en 10 anos, se algo conseguiron os nobres que volveron de Castela, de León e de Portugal en Galicia, foi pola forza, porque nunca lograron, salvo co caso de Fonseca que cambiou de bando, recuperar o amor, digamos, dos seus vasalos. Total, que o Estado aproveita para levarse a maior parte da nobleza fora de Galicia e, en algúns casos, a través de execucións, como no caso de Pardo de Cela, e aí desaparece unha clase dirixente que facilitará algo que desde o punto de vista dos populares é moi satisfactorio, e é pasar da Galicia das grandes fortalezas e da nobreza feudal a Galicia dos pazos e da fidalguía intermediaria. Eso que se dá noutros lugares, esa transición da Edade Media á Edade Moderna, en Galicia ten a súa orixe nunha revolta popular. E nese sentido, naturalmente, todos os grupos sociais que participaron con ese protagonismo coral na revolta irmandiña resultaron beneficiados. Os que máis, desde logo, os que son os campesiños e os artesanos das cidades, pero tamén a burguesía e a fidalguía e a igrexa, etc. Todos estaban interesados en desplazar a cúpula nobiliar que non tiña prestixio ningún, xa que perdera todo o consenso na sociedade. Iso coincide coa formación do Estado moderno, que en Galicia ten unhas características moi peculiares porque nace dunha revolución popular. É dicir, a Galicia moderna nace o 25 de abril de 1467, que é cando temos constancia do primeiro derrocamento, neste caso, do Castelo Ramiro en Ourense.